Lonxe de suspender a súa programación debido á crise sanitaria provocada pola Covid, Noia Histórica decide apostar forte e volver a organizar unha nova edición do Sábado Negro. A campaña pretende contribuir a que os negocios poidan mellorar as súas vendas nun ano que non está a ser o agardado. Trátase dunha campaña dinamizadora do comercio basado esencialmente nun desconto global entre todos os comerciantes que participan na actividade. En máis de 32 tiendas, o cliente poderá encontrarse con desconto do 20% en todos os produtos que estén expostos na tienda. Poderá facer compras de produtos de nova colección, aproveitar para vestirse para este inverno, comprar prendas de moda, de deportes, infantiles, xoiería, complementos, e así dar un respiro ao comercio que tanto o necesita. Dende Noia Histórica din que a campaña desenvolverase cumprindo as normas impostas polas autoridades sanitarias. Insistimos en respetar e guardar todas as medidas necesarias para que esta actividade fluya con normalidade. Somos conscientes de que o momento que vivimos non é o máis idóneo, pero creemos que respetando as medidas de aforo, as medidas de distancia, medidas de limpeza e seguridade, podese desenvolver con certa normalidade. Para posibilitar un mellor desenvolvemento da campaña, a patronal noiesa decidiu ampliala a 3 días, dende mañá venres e ata domingo. Esta será unha das principais novidades, xunto coa posibilidade de poder realizar tamén as compras online, a través da plataforma Vadetiendas. Dende o Concello fan un chamamento a participar nesta campaña e a chegarse a Noia a facer as súas compras, aproveitando ademais a celebración da mostra de curtas. Esperamos que a xente acuda este fin de semana a Noia porque ademais de esta campaña do Sábado Negro tamén comeza hoxe, damos comezo a semana das curtas de Noia, co cal tamén é un atractivo para o turismo e para que a xente teña un motivo máis para moverse a Noia este fin de semana.